María José Alfonso Torres, alcaldesa de Muros. Bienvenida a El Correo Gallego y a Correo Televisión. Hola, ben achados. De un concello moi próximo a Santiago de Compostela, a capital de Galicia, é unido, a pesar de tampouco é moita distancia. Falaremos desas distancias e desa unión, pero antes vou facer un pouco de historia da corporación, porque vostede é concelleira da Corporación Muradana dende 2003. Concelleira dende 2005. Eu participei na candidatura que se presentou no 2003, pero entrei na corporación no 2005. En 2015 consegue tres concelleiros con, eu iba a decir, con un pacto, pero xa falamos anteriormente por sorpresas que a veces a vida política aparecen, non? Consegue a alcaldía do Concello de Muros porque apoyou o Partido Socialista. Despois dunha legislatura sustentada sin pactos, non? Con unha minoría de concelleiros, como se presentan as próximas eleccións? Repetirán? Terá que pactar? Conseguirá unha maioría? Como se presentan? A ver, pues a verdad que é moi difícil sabelo. Nos conseguimos a alcaldía, como ben di, porque a portavoz do Grupo Socialista, e digo conscientemente a portavoz e non o Grupo Socialista, decidiu naquel momento facerme alcaldesa a min en lugar de permitir que gobernara a lista máis votada, que era o Partido Popular, e que sería, entendemos, non o máis lógico, non habendo ningún pacto de goberno, non? E entón esta persoa, portavoz do Grupo Socialista, decidiu facerme alcaldesa a min, según as súas propias palabras, en algún medio de comunicación, porque, bueno, desa maneira, pois, era para ela a xogada maestra, e desa maneira, pois, se cargaba políticamente a dúas contrincantes, a portavoz do Partido Popular, porque xa lle sacaba a alcaldía naquel momento, e a portavoz de Compromiso por Galicia, porque ela consideraba que tres persoas soas en un goberno municipal sin ningún pacto, nin acordo, nada, e ela sabía, además, como quedaba o concello, pois daba por feito que non íamos a aguantar, non? De feito, ela saiu daquel pleno dándolle explicacións aos seus que ellas pedían, porque foi de sorpresa para a xente da súa lista tamén, dicíndolle que non íbamos a aguantar un mes. Ao cabo dese mes lles dixo que non pasábamos de Nadal e logo aí xa parou. Xa están acá rematando a legislatura. E entón, despois destos 4 anos, con só 3 persoas no goberno municipal, sin ningún pacto, con un grupo socialista formado por 4 concelleiros, que tivo unha actitude de bloqueo constante a todo, votando en contra sistemáticamente de todo, e con un Partido Popular disgustado, vamos a decir así, por non acceder a unha alcaldía que entendemos que lle correspondía por número de votos, pois o mandato foi realmente moi complicado. E todo aquilo que ten que ir a pleno, sobre todo as grandes decisións, pois ou bloqueadas ou accedendo a peticións dos grupos da oposición con un alto coste, non? Houve cousas que se puderon sacar adiante, como a todos os pós de todos os anos, afortunadamente, pero houve outras cousas que foi imposible, como, por exemplo, pago a proveedores que tiñan que ir a pleno, que non nos permitiron pagar, ou os presupostos municipais. De feito, a día de hoxe seguimos co presupuesto de 2015 prorrogado. Despois de todo isto que vai a pasar nas eleccións, pois a verdade é que nin idea. Eu teño a esperanza de que a cidadanía de Muros puidera facerse unha idea real do que aconteceu. Para iso nos gravamos os plenos municipais e os emitimos en directo e están colgados en YouTube, os pode ver calquera persoa, porque entendemos que é un bo exercicio de transparencia e porque queremos que a xente se faga a súa propia opinión. Entón, que as persoas de Muros teñan información de primeira man, creo que é positivo, e o resultado de iso, pois, veremoslo o día 26, pola noite. Antes de iso, eu non me aventuro a pronosticar nada, porque é unha situación moi peculiar, moi particular, e logo o panorama na política autonómica e estatal tampouco axuda a ningún tipo de estabilidade, e o resultado de todo iso pode ser... Pois, voulle plantexar algunha opción despois das eleccións. Imagine que teñen que pactar. ¿Pactarían co PP? A ver, non podo decir que non, porque non o sei. Primeiro habería que ver en que términos plantearía o PP
ese pacto. Nos, cando poñemos condicións para o goberno de cara á cidadanía, non condicións para nós. No mandato pasado, lle pusemos 10 condicións ao Partido Socialista, e as 10 eran condicións de gobernabilidade. Nos non pedíamos concellalías, nin dedicacións exclusivas, nin salarios, nin nada. Pedíamos cousas como que non houbera asesores, que se retransmitieran os plenos, que houbera participación nas xuntas de goberno, cousas destas. E entón, dependerá do pacto que nos plantee o Partido Popular. Se nos entendemos que é o mellor que podemos facer en ese momento para a cidadanía morada, pois pactaremos co PP, non podo dicir que non. Evidentemente, no plano ideolóxico é a formación que máis alonxada está de nós, co cal o pacto ten que ser en moi boas condicións para un pobo de muros. Pero eu non podo dicir que non, porque... Bueno, entón, tampouco descarta co Partido Socialista e co BNG, e con algún outro que poda aparecer, porque xa vemos que no panorama político están aparecendo moitas formacións que antes non estaban. Entón, dependerá de que dependerá pactar con uns ou con outros, desos puntos nos que vexa que teñen en común e que poden levar a cabo. Pois vai a depender do que consideremos máis beneficioso para o pobo de Muros. Si pode parecer un tópico que o diga, pero creo que nos leve seguindo uns anos, creo que pode comprobar que efectivamente así é. Non? Para nos, por enriba da ideoloxía, está o benestar da cidadanía de Muros. Nos parece que é o que ten que estar por enriba de todo. E máis que do grupo que nos lo plantese, pois vai a depender de cales sexan as condicións nas que nos plantese. Non? Ou as condicións que acepten, porque tampouco descartamos que sexamos nós que desplantexemos un pacto a algún outro grupo que sea menos votado que nós. Tampouco descartamos eso. Creemos que foron 4 anos complicados, pero 4 anos nos que se fixeron moitas cousas. Pois vamos a falar entón de algunhas cousas que poden estar feitas ou outras que aínda non están. Muros ten dúas vilas, non? Dous cascos urbáns, por decirlo de alguna forma. Un é Muros e outro é Esteiro. Este último estivo bastante abandonado na anterior legislatura. Siga habendo esa rivalidade, hai rivalidade entre as dúas vilas. Realmente Esteiro está abandonado. A ver, hai unha rivalidade histórica entre Esteiro e Muros, pero eu recordo de toda a vida, e teño 51 anos e recordo esa rivalidade de toda a vida. É certo que durante o mandato de Caridad González estivo abandonado. Tan abandonado estivo que a Brigada de Obras tiña prohibido ir á parroquia de Esteiro, e iban solo en casos de extrema necesidade e unha ou dúas persoas como máximo. Chegamos ao extremo de que deixou sin luz a homenaxe a Pepe Agrelo que temos ali en Esteiro. É moi significativo, non? Do trato que tiña Esteiro co goberno de Caridad González. Bueno, para que vos fagades unha idea, sí que había unha persoa, un traballador municipal que estaba en Esteiro, era un policía municipal o que castigou, e o castigo foi mandalo para Esteiro. Ese era o trato que tiña. Na actualidade non está abandonada, non? Ten o mesmo trato que calquera outra parroquia. Tivemos a sorte de que unha das tremendas demandas, das urxencias que había en Esteiro, pois foi resolta neste mandato, que o arreglo do paseo marítimo de Esteiro, que levaba anos en moi mal estado e que era unha trampa para calquera que intentara pasear por ali, porque xa non se podía pasear, só se podía intentar. E como iso, pois bueno, se fixeron algunha que outra actuación, agora mesmo hai unha importantísima que se está facendo ali de saneamento, recollida de pluviais e mellora das aceras, da urbanización que había ali en Esteiro. E entón, bueno, agora ten o mesmo trato que calquera outra parroquia, que creo que é o que ten que ser. E axudará que se leven un pouco mellor, e que se unan máis como concello e non como rivais, non? Sí, a mí me gustaría. E logo hai, por exemplo, algo que tamén é moi significativo para min, que hai dous clubes de remo no noso concello, o clube de remo de Esteiro e o clube de remo de Muros. E a mí me gustaría enormemente que colaboraran máis os dous clubes de remo. Sí que se axuda un ao outro, pero para min ainda hai demasiada rivalidade. É dicir, cando hai unha regata, a min non me gusta que os de Esteiro estén mirando a ver se os de Muros quedan mal ou que os de Muros estén mirando a ver se os de Esteiro queden mal. Non, ojo, entre eles queda esa rivalidade lógica entre os dous clubes, pero entre os dous eu creo que teñen que estar unidos frente a outros clubes, por exemplo, non? E se un necesita algo, que se axuden entre eles.
xa que me falou de infraestructuras, das melloras que fixo en Esteiro, vamos falar de unha que a mí me parece moi importante, creo que me vai decir vostede como repercutiu, e é que a Ponte do Freixo e tamén a autovía. Como repercutiu na vida muradana? Pois repercutiu no aumento de persoas que acuden ao Concello de Mudos, á zona de Esteiro e a Mudos e a Louro, a todo o Concello realmente, porque se acortaron moitos tempos de viaxe entre Santiago e Mudos, iso é importante. A xente que vai de Santiago á praia, hai moitísima que xa para en Esteiro, de feito, a primeira praia de Esteiro de Uía está chea de persoas de Santiago, bueno, e todas, pero especialmente esa, porque é a primeira que se atopa. Entón, repercutiu moito na afluencia de persoas que van de Santiago ao noso concello, o cual é moi positivo, porque iso xenera vida e actividade económica e, polo tanto, emprego e posibilidades de que a xente se quede no noso concello. Pois vamos a seguir falando entón no plano económico. O mar é unha das fontes de riqueza do seu concello. O peche da factoría que tiña conservas Calvo supoño que repercutiu para mal, pero tamén creo que se están asentando outras que son punteiras, como pode ser a granxa de Orella de Mar, que incluso ten relacións con Xapón. Como está o sector da economía en Mudos? Bueno, pois está regular. Está regular porque o peche de Calvo foi un golpe duro para a economía no noso concello. A granxa mariña de Orella de Mar tampouco vai tan ben como non nos gustaría. De feito, agora están valorando a posibilidade de cambiar de producto, o cual a mí me dá moita pena porque a Orella de Mar é un producto único na nosa comunidade autónoma. Un producto que lle daba moita visibilidade a Tal, que é unha das parroquias do Concello de Mudos, e a todo o Concello, e a toda a ría e a toda a comarca, que eu creo que tampouco vou ser tan extremadamente localistas, non? E situaba a ría de Mudos Noia no mapa a nivel mundial incluso, porque efectivamente tiña moita clientela en Xapón, por exemplo, si oriental. Entón, bueno, a Orella de Mar parece ser que últimamente non lle foi moi ben a cría e están valorando cambiar de producto. Pola contra, hai outras iniciativas que están xurdindo e que, bueno, e que anima un pouco porque parece que se está reactivando algo, non? Temos a depuradora de Avilleira que está rehabilitada e funcionando e moi ben funcionando, con Arisco Santón, e agora vese moito movimento tamén na compra de algunha outra infraestructura do sector do mar que temos na costa de promotores que queren volver a poñelos a andar, non? Antigua mesilloneira a depuradora de Mesillón de Esteiro, por exemplo, que parece que hai unha iniciativa para poñela a andar e unha iniciativa para rehabilitar a antigua fábrica de conservas de Daniel en Mudos para convertilo nun hotel. Aí nos atopamos con un obstáculo importante que o Concello de Mudos e a toda a costa de Galicia lle está facendo moito daño, e é que hai unha lei de costas que impide o cambio de uso destas instalacións, destas construccións. En este caso, por exemplo, iso é especialmente dañino porque impide que se rehabilite unha ruína que temos, ademais, o ladiño mesmo do casco histórico de Mudos, co cual o impacto visual é moi negativo, é unha ruína que está na costa, pero ademais impide que se implante unha actividade que é moi necesaria en Mudos, porque non temos plazas hoteleiras, e isto daría plazas hoteleiras, daría traballo a entre 4 e 6 persoas, e ao mesmo tempo eliminaría unha ruína reconvertida en un pequeno hotel de calidade. O sea que é unha iniciativa que nos parece moi interesante e que é unha pena que depois de todas as trabas que tuvo que sortear co Concello, con Patrimonio e co Medio Ambiente, con tal, que se atope con esta de costas simplemente polo cambio de uso. Entón, bueno, a economía vai así, ten cousas mellores e cousas peores. Supoño que o turismo tamén é un recurso importante. Acaba de vostede decir que necesitan infraestructuras hoteleiras, non? Pero que sí sabemos que o Concello de Mudos, e sobre todo a parte de Louro, triplica ou cuadruplica a súa población nos meses de verán. Isto supón para o Concello un esforzo doble, porque como fan para abastecer de recursos, para atender a demanda de toda esta xente? Pois a verdade que é un esforzo importantísimo, porque si prácticamente se triplica a poboación, polo tanto se triplica a necesidade de
de satisfacer los servicios básicos, ¿no? Entonces, bueno, tenemos el tema de recogida de lixo, de limpieza de praias, de limpieza de todo o concello en xeral. Entonces, fai nos falta mucho personal. ¿Cómo se fai? Pues con ayuda, nos acollemos a todo tipo de ayudas y subvenciones que podemos, da Diputación y da Xunta de Galicia y de todo aquel que nos pueda botar unha man, y con mucha colaboración do tecido asociativo también, tengo que decirlo porque es así, porque es así. Hay muchísima actividad en el Concello de Muros, no verán, es fuera do verán, y no solo porque el Concello incrementara las actividades culturales y deportivas en estos años, que sí que se incrementaron, sino porque también se incrementó la actividad cultural y deportiva de mandas asociaciones y de las distintas entidades del Concello. Entonces, con ayuda de este tecido asociativo y de las ayudas que solicitamos todas y que obtemos, pues podemos atender a afluencia turística que tenemos, que es muy importante. O verán pasado, por ejemplo, teníamos 6 personas en el Departamento de Turismo atendiendo a las personas que nos visitan. Y moito, hay que pensar que hay concellos de alrededor, tan o más grandes que Muros, que no tenían a ninguén. Y nos teníamos a 6 porque nos parece que es importantísimo el turismo en Muros y a boa atención a las personas que nos visitan. Aparte de las playas, reclamo también o casco histórico. O casco histórico está declarado Conxunto Monumental Histórico Artístico, también ven de interés cultural. Pero que si atopamos en este casco histórico, como en casi todos los pueblos de Galicia, es que necesitan una rehabilitación. Hay muchas casas que están cayendo, que necesita que un poco de vida. ¿Cómo fan? ¿Tienen algún plan para su rehabilitación, para facilitar que las casas mejoren, que se implanten familias, que vivan? A ver, hay un plan especial de protección del casco histórico, que lo que fai é proteger el casco histórico y que se mantenga como está. Es uno de los cascos históricos que mejor se mantenga en la costa de Galicia. Y luego hay en el Concello de Muros hay una oficina de rehabilitación que ayuda a las personas que quieren rehabilitar alguna vivienda o algún edificio en el casco histórico. Y luego están las ayudas que se dan por parte de la Xunta de Galicia en colaboración con el Concello para rehabilitar esas viviendas del casco histórico. En Muros tenemos playas muy bonitas, pero tenemos recursos que nos permiten disfrutar del concello durante todo el año, ¿no? El casco histórico en Del es importantísimo, de hecho tenemos visitas guiadas gratuitas todo el año al casco histórico de Muros, para lo cual no hay más que contactar con la Oficina de Turismo, pero tenemos también otros muchos recursos que, sin estar susto en el casco histórico, están muy cerquiña y además hay por todo el concello, como por ejemplo el Muño de Mareas, que es uno de los más grandes de toda Europa, do Pozo do Cachón, o Museo do Mar de Sel, que está xa muy dotado de material y está se convirtiendo en un referente en la zona. Tenemos las estaciones de petroglifos, donde también tenemos visitas guiadas, a la Lagoa de Louro y Montelouro, donde también tenemos visitas guiadas, estas de tipo medioambiental. Y luego, bueno, hay un sasolo paisaxe a natureza, dos ríos, da praia, do monte que tenemos, porque hay roteros de senderismo también. Nos permiten disfrutar de Muros durante todo el año. A mí me gusta mucho hacer fincapié en esto, porque es cierto que en el verano tenemos muchísima afluencia turística, pero cada vez hemos tenido una poquilla más en el invierno también. Y creo que es importante que la gente saiba que puede ir a Muros en cualquier época del año y que siempre se vaya a topar algo que ver y que hacer, porque actividad cultural y deportiva también durante todo el año y también siempre hay algo que ver o que hacer durante todo el año. Y vaya a preguntar las bondades de su concello, xa más acaba de decir. Por eso que todos que no conocen Muros ya saben que tienen muchas cosas que ver y que disfrutar. Ahora ya para rematar, dígame cara dónde va o Muros do futuro o que usted querría que fuera. Pues a mí gustaríame que fuera un concello donde la gente pudiera vivir allí sin tener que desplazarse, que se pudieran aprovechar los recursos del mar, para lo cual hay que seguir apostando por la mejora en saneamiento, en las condiciones medioambientales de nuestro concello, que son claves no o mar, que pueda xente eso, seguir aprovechando los recursos que nos da o mar y a tierra de nuestro concello. Gustaríame un concello donde el turismo fuera una actividad sostible, es decir, que se incrementara afluencia turística, pero de manera sostible. No me gustaría un concello que estuviera sobresaturado de turistas. Y me gustaría un concello donde la conciliación familiar y laboral fuera una realidad.
para eso hay que seguir apostando también por los servicios sociales y por las medidas de conciliación. Ahora, por desgracia, parece ser que se nos vaya a pechar una guardería que hay allí, e privada. Y entonces, bueno, creo que debe la responsabilidad del Concello buscar alguna alternativa que complemente a la guardería pública que hay en Esteiro. Esteiro está en una esquina del Concello y creo que es necesario que haya alguna otra medida. Entonces, bueno, en definitiva, me gustaría un Concello no que se pueda vivir y que no haya que emigrar. Bueno, pues muchas gracias, María José Alfonso, por esta entrevista. Moita sorte para Muros y moita sorte en las próximas elecciones. Muchísimas gracias a vos y sobre todo eso, sorte para Muros. Gracias.